Despois de 2 anos de ausencia, o Concello de Meis recupera a celebración da Semana Santa de Paradela. Para anunciar o regreso, parte do elenco que participa nas escenificacións fixeron unha pequena representación do que é a Semana Santa en Paradela. Na Santa de Paradela, como sabedes, é única na nosa comarca, na nosa provincia e tamén diría incluso en Galicia e en España, e queremos convidar, porque ademais entendo que tamén é un recurso turístico, que todas aquelas persoas que veñan a disfrutar da nosa comarca ou da nosa provincia esta Semana Santa, que veñan aquí a disfrutar con nós, que están todos e todas convidados, porque a verdade é que paga a pena, que é un evento único, que ademais se caracteriza por todos os anos que leva de historia. Na celebración da Semana Santa de Paradela non faltan as misas, todos os actos garantindo a seguridade sanitaria. Como que ten a Semana Santa que se fai no exterior, que son espazos amplos, que a xente se pode esparcir, vamos a ter, na parte, nos actos que se celebren na parte de abaixo, da iglesia, a xente pode estar de pé, pero tamén vai haber como unhas gradas, xa non son distintas, con unha tarima que temos contratado desde o Concello, a xente vai a poder estar de pé, vai a poder estar sentada, hai un espacio amplio onde poder esparcirse, e aquí arriba, como vedes, moito máis todavía, co cual medidas de seguridade máis que as que marca a normativa, intentar evitar aglomeracións e para iso vamos a ter a colaboración de Protección Civil e do persoal do Concello. Nas escenificacións participan 50 persoas. Os actores e actrices levan 2 meses preparando as representacións. Despois do parón, moitas persoas pensaban que non iba a haber, entón xa fixeron planes para a Semana Santa e tuvemos que facer aí, buscar actores, cambiar personaxes e demais, pero vai para diante, vai salir maravilloso, lo sé. Estamos todos os días ensaiando, estamos mañán, tarde, noite e xa non hai outro pensamento na nosa cabeza que a Semana Santa. Os ensaios xa levamos 2 meses e medio ensaiando, vai ir todo para diante outra vez, retomar, aínda que coste, pero vamos con todas as ganas, eles están con moitísimas ganas e vai salir mellor que nunca. A celebración comezará o domingo 10 de abril coa representación da entrada en Xerusalén. O xoves 14 terá lugar a última cea e o venres 15 as últimas horas de Xesús, a posta na cruz, o desencravo e o santo enterro. Os actos pecharanse o domingo coa resurrección.